Galicia e se recuperan economía descendendo este pasado mes de marzo o número de desempregados e reducindo os traballadores acollidos en ERTES. O Concello do Carballiño resolve favorablemente 32 das 55 alegacións pendientes ás as asudas da COVID e prepara a segunda convocatoria para despois da aprobación definitiva dos orzamentos. O Concello do Carballiño renova o regulamento de honores e distincións, unha normativa que fixa os premios e mencións de honra da administración local. Ola, que tal? Moi boa noite a todos. Ose a Vila do Carballiño volve a subir e o fai ata os 14 casos activos de coronavirus. O Concello de Maside mantén 2, O do Irixo mantén 9 e A Boa Nova é que xa hai 6 concellos da comarca do Carballiño que están libres de coronavirus. A comarca mantengose o número total de casos activos de coronavirus nos 25. O carballiño aumenta os contagios subindo ata os 14 positivos, son dous casos máis caonte. O Irixo un brote familiar que se iniciaba con cinco casos. E o cribado celebrado o pasado mércores deixou 4 positivos máis, que sumados os que xa había deixaba a cifra de nove contaxiados que se mantén dende o pasado xoves. Mas ide mantén os casos activos, saindo das cifras de perigo. Óboras e San Cristóbo de Cea que tiñan un caso activo cada un están hoxe libres de coronavirus e os demais concellos que restan Beariz, Piñor, Punxín e San Amaro están libres de coronavirus. En a comarca do Ribeiro... A Concello de Rivadavia ten hoxe cinco casos activos, os mantén, o Concello de Cortegada ten catro e o Concello de B.A.D. mantén tamén casos, nos tres. Nesta comarca son sete os concellos que non resistran ningún caso de COVID-19. Rivadavia mantengose un total de cinco casos activos, a mesma cifra que onte, logo de varios días presentando seis. Ose a capital conta co máximo da comarca. Cortegada ten ose casos activos, os mesmos can a xornada de onte. O Concello de Beade conta con tres casos activos, os mesmos tamén que onte, conseguindo reducir os sete casos que o manteñen como a único Concello galego en nivel máximo de restricios, unha condición que podería cambiar despois da reunión do Comité Clínico. Leiro que contaba cun caso activo dende os últimos 10 días, os está libre de coronavirus. E Arnoia, Avión Carballeda de Avia, Castrelo de Miño, Cienye e Melón continúan libres de COVID-19. Galicia conta hoxe con 116 positivos novos de COVID-19 e resistra un liseiro repunte de casos activos. Pola contra, a área sanitaria de Uren e o Barco de Valdeorras volve outra vez a conter o crecemento da pandemia. Nas últimas 24 horas, a Comunidade Galega conta con 116 positivos novos de COVID-19, facendo que, restadas as altas, os datos totais pasen os 2.211, cun leve ascenso. A presión asistencial resistra un descenso de ingresos. A pesar de que hai unha persoa máis ingresada nas unidades de cuidados intensivos, atas 33, temos 11 ingresados menos nos hospitais, ata os 176. Na área sanitaria de Urense, Berín e o Barco de Valdeorra, a xornada volve a ser de descenso, hoxe hai sete contagios novos. Restamos as altas e a cifra baixa en cinco casos, ata os 141 casos totais. Os hospitais aumentan lixeiramente a ocupación, temos unha persoa máis hospitalizada en pranta entre os tres hospitais da provincia, ata as 19, e unha persoa máis nas UCIs, ata as 2. O Comité Clínico decide esta tarde a evolución dos concellos galegos. Entre eles está sobre a mesa a decisión de baixar de restricción o Concello de B.A.D. e pola outra banda o contrario, subir e poñer medidas máis severas o Concello de Irixo. A situación epidemiolóxica de Galicia manténse estable dende fai varios días a falla de coñecer o verdadeiro impacto da ponte de Semana Santa e das medidas que se aplicaron durante eses días. A xunta agardará polo menos unha semana máis para introducir posibles cambios na desescalada que poderían pasar por ampliar o toque de queda ás 11 da noite e ampliar o horario da hostalería. O se reuníase o Comité Clínico que maña anunciará os cambios que se producirán nos Concellos. BAD, o único de toda Galicia en nivel máximo de restricios, podería baixar de nivel ou reducir casos activos e incidencia. E o irixo, coa evolución dos últimos días, podería pasar a nivel máximo de restricios. Cortegada prevese que non cambie de nivel o controlar a situación, o Carballiño e Ribadavia en nivel medio poderían manterse na mesma línea ou non ter apenas variacións. Galicia vacinou contra o coronavirus durante esta pasada Semana Santa a 61.500 persoas. A vacinación masiva segue a bo ritmo e está previsto que durante esta semana se sean vacinados preto de 20.000 ourensans. Un 80,3% dos galegos maiores de 80 anos recibiúsa algunhas das dúas doses o que asitúa como a comunidade galega un punto por riba do promedio español. Sanidade vacinou esta Semana Santa a preto de 61.500 persoas, administrando a primeira dose a 37.000 delas e a segunda a 15.500. A vacina de AstraZeneca foi administrada a 9.000 persoas e onte chegaron a Galicia 105.300 doses de Pfizer. En Ourense hoxe comezou a vacinación masiva de usuarios de idades comprendidas entre 60 a 65 anos e de 75 a 79 anos no cinto de Expourense, no hospital de Berín e no hospital de Valdeorras. Oxe, convocáronse a 2.385 persoas. Maña mércores a 4.365 e do xoves o domingo prevese vacinar con Pfizer a 12.600 persoas. Galicia e se recuperan economía descendendo a lista de desempregados neste pasado mes de marzo. Redúcese tamén o número de traballadores que están acollidos en ERTE. Galicia pechou o pasado mes de marzo cunha caída do paro con 4509 desempregados menos, situando a cifra total en 180719 parados. O desemprego caeu nas 4 provincias, nas 7 grandes cidades, en todos os sectores de actividade e en todos os tramos de idade. Galicia continúa a resistir a COVID-19, xa que temos menos paro que ao inicio da pandemia e a contratación en xeral aumenta en termos mensuais, neste mes de marzo, produce esa maior caída do paro da serie histórica, sendo Galicia a segunda comunidade autónoma cunha maior caída do desemprego con case un punto de diferencia con respecto ao Estado. A pesar desta crise sanitaria, compre resaltar que aumentan as afiliacións e, de feito, somos a quinta autonomía cun maior crecemento e, ademais, a contratación medra a un ritmo moi superior en relación ao estatal. Na evolución anual, o desemprego crece en todas as comunidades autónomas a gas en Extremadura, ainda que na nosa comunidade a subida porcentual é moi inferior á media do Estado. A máxima preocupación da Xunta é, nestes momentos, manter o maior número de empregos posibles, apoyando para iso aos sectores económicos de Galicia. A nosa prioridade agora é rematar os pagos das axudas do segundo plan de rescate e, en paralelo, seguimos actuando con plans de choque noutros sectores para estimular o consumo. Tamén traballamos para activar o antes posible un terceiro plan de rescate. Para o ISO xa o estamos deseñando da man dos autónomos e dos axentes sociais para poder tramitalo en canto o Estado decida transferir os fondos ás comunidades autónomas dende a xunta levamos movilizado en 4 meses a través de dous plans rescate máis de 160 millóns de euros en axudas directas as actividades máis afectadas pola pandemia e de ser necesario seguiremos sacando novos plans de rescate para acompañar as restriccións sanitarias. Marca Carballiño subiu pola contra este mes o número de desempregados en 13 persoas, 2.706 os 1.719. Oidixo e Maside lideran a taboa con oito parados máis cada un, CEA suma cinco desempregados, o Carballiño suma dous e Piñor un parado. San Amaro mantén a mesma cifra co pasado mes, pola contra Boborás, Beariz e Punxín amosan a outra cara da moeda recuperando emprego. A comarca do Ribeiro presenta cifras alentadoras cunha recuperación de emprego de 11 persoas. Cortegada lidera a Taboa con 7 parados menos, seguida de Ribadavia con 6 persoas menos no paro, Arnoia con 3 persoas menos, Melón con 2 e Cenlle cun parado menos. Beade e Carballeda de Avia mantenhen os mesmos datos. Pola contra, Avión, Leiro e Castrelo de Miño soben a número de desempregados. O Parlamento, Nos, o Parlamento de Galicia entregou a súa medalla a Seración Nos, personificada en catro fundacións, entre elas a Fundación Antón Losaga Dieguez de Moldes. O Parlamento de Galicia entregou hoxe a súa medalla a Seración Nos, personificada nas catro fundacións que dan continuidade á memoria e ao labor dos galeguistas que a integraron, entre elas a Fundación Antón Losada Dieguez, orixinaria de Moldes, Boborás. 720 vea a luz o primeiro número da revista Nos, ideada, editada e sostida entre 1920 e 1936 por un grupo de intelectuais galeguistas liderados por Antón Losada Dieguez, Vicente Risco, Alfonso Rodríguez Castelao, Arturo Noverol, Florentino López Cuevillas e Ramón Otero Pedrallo círculo que se iría ampliando a un conxunto máis heterosénio de colaboradores que participaron neste proxecto nas súas distintas fases ata a súa desaparición en 1930. Europeismo, e vangarda que uns e outros achegaron a cultura galega sempre ca lingua como bandeira hai agora 100 anos. Prefírome o movimento que tivo como epicentro a revista NOS, concebida un serán de San Juan de 1920 en Pontevedra, e materializada en Ourense con fases posteriores na Coruña e en Santiago, onde o taurido da Guerra Civil impediría publicar o derradero número daquela xa no prelo. A Fundación Antón Losada Dieguez, con fortes lazos e orixen a nosa contorna, estivo representada oxe pola alcaldesa de Boborás, Patricia Torres, que quixo reivindicar o papel do escritor como a un dos que tivo a idea desta revista e que lle deu un pulo ao galeguismo. Presidenta Xunta de Galicia, presidente do Parlamento Galego, vicepresidentes, conselleiros, deputados compañero representante das outras tres fundacións premiadas, de más autoridades e persoas presentes, o a todos e a todas. En primeiro lugar, quero manifestar a inmensa honra que sentimos e o noso profundo agradecemento ao Parlamento de Galicia por este premio ás fundacións NOS, e particularmente á fundación que represento, a Dantón Losada Lleguez, cuxo, cuxos patrós estamos moi orgullosos deste reconhecemento, incluída a súa filla, dona Mercedes, que hoxe non pode estar aquí, dada a súa avanzada idade. O ano 2020 era o chamado a ser o gran ano nos. Unha pandemia veu a deslucido, pero moi acertadamente prologouse o 2021. Son atos como a este de tal prazado valor, os que axudan ao reconhecemento desta xeración nos fundamental para a nosa Galicia. Como presidenta da Fundación Antón Lozada Dieguez, escritor, pero sobre todo pensador, nacido en Moldes, Boborás, quero destacar del como a, fai así o seu biógrafo xusta veramente, oxe aquí presente, como esquecido mentor de nós e reivindicar a súa figura. Antón Rosa da foi a persoa que reclutou ao, ao grupo de Ourense, a Vicente Risco, Otero Pedrallo, Cuevillas, entre outros, no galeguismo. Feito esencial, pero que ademais a idea de facer a revista nos tamén foi del. Posiblemente a súa morte con 44 anos e non ser moi extensa a súa lista de libros fixo que de alguna maneira se tibera esquecida a súa figura sendo parte fundamental e esencial deste movimento. Era a semente o pensamento deste grupo de intelectuais que cambiaron Galicia. O Concello do Carballiño renova o regulamento de honores e distincións e unha normativa que regula os premios e as mencións de honra da Administración local. O Concello do Carballiño dotarase dun novo regulamento de honores e distincións, normativa que terá por objetivo fixar os procedimentos para premiar merecementos excepcionais. O nomeamento de fillos predilectos ou adoptivos e a concesión das medallas de ouro e prata quedarán regulados por esta nova normativa. Para a concesión dos honores e distincións previstos, será precisa a instrucción do correspondiente expediente, no que se deberán acreditar os méritos e circunstancias da persoa ou entidade a que se presente, pretende distinguir. Haberá un número máximo de distincións, oito nos casos de fillos predilectos, adoptivos e medalla de ouro e 15 no das medallas de prata. O Concello do Carballiño resolve favorablemente 32 das 55 alegacións ás as asudas en da COVID e prepara ademais a segunda convocatoria de asudas despois de aprobar definitivamente os orzamentos para este ano. O Concello do Carballiño encamiña a segunda convocatoria da liña de asudas fronte ao COVID. O Concelleiro de Promoción Económica, Manuel Dacal, explica que 32 das 55 alegacións que a pasada semana reclamaba Espazo Común, que aínda estaban pendentes, foron concedidas. Ademais, informou Dacal de que as bases para esta nova liña estaban melloradas e que poderían sair adiante en canto se aprobasen de xeito definitivo os orzamentos cinco casos sin resolver, dos cuales 32 son foron concedidos, pero sí que se lle sí digo que es o espazo común que aprenda a lección do que fixo este concello e este grupo de goberno de que eh, non é espazo común en general, é espazo común en concreto eh, eh, donde, donde se puxeron un valor unhas cantidades importantes de 300.000 euros na primeira na primeira fase, que se poñen agora outros que se puxeron 60.000 euros para unha creación dunha página web o comercio local, outros 60.000 un bonos, 75.000 que van ir agora nunha segunda fase para bonos outra vez, máis outras 75.000 que se farán en outubro, porque vamos a facer en dúas fases para que non... para que, bueno, dinamizar un poquinho o comercio. Eso fixo o Concello do Carballiño. Eso, eh, a ver que outros concellos en Galicia, ou, non me quero atrever a España, xa non conozco moito, pero seguramente houbo algúns que fixo moito máis que nós. Pero, bueno, todo o que se fixera, e os que non puderon facelo, sería porque non o puderon facer. Pero este Concello traballou arreo para que o noso comercio, dunha maneira ou doutra, pois, conseguir esas exudas. De acordo, hai unhas bases, houve unhas bases, cambiou unhas bases, en algúns aspectos se cometeron erros, a primeira vez cometerse erros en todo, Isto vemos nas maus dunha empresa que por moito que digan que se lle pagou daza sete mil euros que o digan 50.000 veces é igual, porque as mentiras son mentiras ao final, cando efectivamente non é mentira que se lle pagara esa cantidad pero esa cantidad repercutiu no Carballiño triplicado Errores nas bases, cometer uns errores nas bases, non, non, non hai por que dicir que non, pero foron unhas bases que, que serviron para que moita xente pois, poda cobrar un, Entón, agora, xa que estamos coas segundas, nesta segunda fase, aprendimos deses pequenos erros, mm, um, polo menos o que é eh, eso ao do domicilio social do, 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 da empresa, que es, é importante que a empresa este Carballiño, que funcione o Carballiño, pois pues eso van a poder a pasar a cobrar, Oxe, ademais deste tema, Manuel Dacal falarános de como foi a situación do turismo esta pasada semana Santa Santano Carballiño. Un total de 87 persoas, a maioría procedentes de Pontevedra, achegaronse á Oficina de Información. Todo o que nos vai a contar o concelleiro pode delover esta noite no espazo de entrevistas con María Muleiro a Cotío. Antes, bueno, para pa, pa ser a zona, os momentos que son, que estamos padecendo, foi de 87 personas, non? Que pasaron polo oficina de turismo. Eh, a procedencia deles prácticamente eran todos da provincia de Pontevedra. E, eh, eh, bueno, pois, eh, sí, si, se si viu animación moita nas calles, moito ambiente e tal. Bueno, tamén, como ben sabes, tamén abrimos a zona dos muiños, abrimos o que é a caseta do muiñeiro e, a, e o propio muiño, donde verdadeiramente o que si nos chamou a atención é que nos mesmos, que somos do pobo, a veces desconocemos as cousas boas que temos, non? Entonces, aí eu estou traballando nun proxecto importante que pode ser eh pode ser eh, in, iniciado acé os colegios onde onde verdadeiramente os nosos nenos teñen que conocer as nosas as nosas cousas importantes que temos na vila. Eh, bueno, vamos a enfocar aí un programa a ese nesa línea para que pues, pois menos sepamos da nosa riquezas, os nosos paseos, o noso, a nosas rutas de de andainas. Eh, é como non ese entorno do parque etnográfico que que verdadeiramente pois pues, cada un que vai pois pues, cada vez ben máis bendito aproveitando a pena dos enamorados máis enamorado da zona, non? O museo do papel que tamén se vai a poñer en valor en pouco tempo. Eh, bueno, pois pues, eh una... vamos a apostar duramente por eso, agora sabes, como ben sabes tamén vaise a proceder a procedes a apertura do novo restaurante do do Moinho. Eh, e eh, bueno, pois pues, eh entre unha cousa e outra, pois pues, eh, vamos a apostar por esa zona, o tema das pallozas, si sí, o tivemos aberto, eh a ocupación foi pequena, pero bueno, porque un momento son complicados a última hora incluso vou cancelacións. Eh, bueno, pois pues, eh... eh en fin, a seguir tirando do turismo que é un sector moi importante aquí nesta vila. O Bloque Nacionalista Galego do Carballiño solicita un millón de euros en asudas para autónomos e pemes e para o fomento do emprego e o pide dentro das enmendas que presentaron os orzamentos do Carballiño para este ano. Destacan, ben, eh... O último grupo en presentar emendas foi o Bloque Nacionalista Galego. A asegura a súa voceira, Sofía García, que os orzamentos non incluen partidas dirixidas ao apoio a autónomos, os taleiros, as pequenas empresas, nin as familias máis vulnerables. Demandan tamén o aumento da subvención ao centro comercial aberto ata os 50.000 euros para a promoción do comercio local, a plataforma de comercio online e para a dinamización comercial. E demandan 40.000 euros para o fomento da empregabilidade na Vila do Carballo. E con cargo o remanente, os nacionalistas piden un millón de euros en asudas a autónomos e PEMES. Para o bloque nacionalista galego do Carballiño, a máxima prioridade deste momento é crear un escudo social para as familias e para os principais sectores económicos locais. Como xa dixemos no pleno, estos son os orzamentos que non se adaptan á realidade social e económica que está a vivir o Carballiño. Son un copia e pega dos orzamentos do ano 2020 e cando os vemos parecerá que o coronavirus non tibera pasado polo Carballiño. Eh, son os orzamentos que non contemplan partidas para os autónomos, as pemes, os hostaleiros, o comercio local ou as familias máis vulnerables. Ademais, carecen do máis mínimo diálogo social ou consenso institucional. E cando deberían ser os orzamentos máis participativos da historia do Carballiño, Carballiño, pois non, este suposto goberno socialista non tivo a ben ter en conta pois as propostas eh, da oposición, do movimento asociativo, do movimento veciñal eh, e dos sectores económicos máis golpeados por esta pandemia. Entre as propostas que presentamos podemos destacar pois ese aumento eh, a partida eh, do centro comercial aberto ata os 50.000 euros, xa que é o CCA o que se está encargando de todo o comercio eh, do Carballiño eh, estivo facendo durante 2020 e seguio a facer ahora e por desleixo do equipo de goberno eh, son eles os que se encargaron das tarxetas bono comercio e se van a encargar das próximas que se van a sacar se que algún día este equipo de goberno se decide a sacalas Outros concellos xestionaron as directamente, pero o equipo de goberno no concello de Carballiño eh non tivo a ben facelo e eh, fíxose a través do centro comercial Aberto, son eles os que están poñendo en marcha un proxecto ambicioso como é a plataforma de venta online e son eles os que fan a maioría das campañas de dinamización eh, comercial na nosa vila entón pensamos que deben ter ese respaldo económico para levar a cabo o, eses proxectos eh, pedimos tamén que se aumente a partida eh, do fomento do emprego todos sabemos que vivimos un momento onde o desemprego vai en aumento e dentro das posibilidades e das competencias dos concellos eh, debemos pois eso fomentar a empregabilidade cadé na nosa vila. Pedimos tamén unha partida de 140.000 eh, eh, euros para as axudas ás familias máis vulnerables. Todos sabemos tamén que ah, o perfil das familias que poden necesitar axudas eh, pois mudou, eh, así como as necesidades as que teñen que facer fronte nestes momentos pois moitas familias que se atopan nun ERTE eh, ou no desemprego directamente. ¿no? Este mediodía faleceu Arcadi Oliveres, profesor, economista e loitador pola sustiza social. Oliveres estivo en varias ocasións no Carballiño ofrecendo diversas charlas. Arcadi Oliveres, economista, profesor e referente en España a nivel da loita pola justiza social e pola paz, abandonábanos este mediodía. A Asociación por un Interese Solidario Peto en colaboración cos colexios do Carballiño escolle uno en dúas ocasións no ano 2012 e no 2015 para que compartise as súas ideas sobre como se chegou e como se podía sair da complexa situación económica e sociopolítica daquela época. Esta canle tamén puido facerlle unha entrevista nunha desas visitas. Ose 6 de abril é o Día Internacional do Deporte para o Desenvolvemento e a Paz. Esta data foi escollida pola ONU no ano 2013 para conmemorar os primeiros xogos olímpicos de Atenas. Consideran que o deporte é un elemento importante para crear un ambiente de tolerancia, solidariedade e cooperación, con inclusión e saúde. Este ano 2021, a ONU quere destacar os valores do deporte para enfocar a campaña. Como a deporte que fomenta especialmente o respecto adversario, hoxe falamos co propietario do gimnasio Madocuán, Claudio Mateo, especialista lista en deportes de contacto sobre a importancia do deporte para inculcar valores. bueno eu penso que o deporte desde sempre é un medio de, de de reinserción social. De todo o mundo é conocido, sobre todo no mundo do boxeo, o grande, a, a maior parte dos grandes boxeadores salieron dos suburbios, era xente sin recursos e foi o boxeo foi unha vía de escape. o, sea, o deporte en general é unha vía de reinserción social, está claro. E no que comentabas como vexo nos tempos que estamos vivindo eu vou dicir o que penso eu penso que cando pase isto que a pasar pois ter dúas alternativas ou facer ejercicio para crear endorfinas ou mandarte cada día 4 ou 5 pastillas eso se depende de cada un non? O que queira dar ganancias farmacéuticas pois tomar a pastillas o que prefiero unha vida máis sana por fará deporte porque é o tema que se facían os romanos, non? Mensar en corpo sano. Si, sí, eu creo que si, sí. eu personalmente penso que si, sí. de feito, hai moitísima xente que nunca fixo deporte está empezando a facer deporte. Xa non falo solo do gimnasio, falo pois que se compra unha bicicleta e sale a andar en bicicleta ou unha zapatilla, sale a correr. En general, eu penso que a pandemia fixo non ver o importante que é o deporte. A parte, é saludable, porque... Ves que generalmente, por lo que, que se ve por aí, a xente nesta pandemia colle quilo, sí. Eh? O sea, os quilos veñen asociados con máis cousas, problemas de, de, de salud, ven colesterol, ven diabetes, veñen mil historias. A sema de catro rapaces deste gimnasio veñen de ser convocados para a preselección galega de kickboxing. As probas terán lugar en Viana do Bolo este vindeiro sábado e de aí sairán os componentes da selección galega que competirá no Campeonato Nacional de Kickboxing que terá lugar en Córdoba. Maña mércores teremos no Carballiño unha situación moi similar a de hoxe, ceos que van a alternar nubes e claros, quizáis algo máis anubrados ca hoxe, Ose, pero coas temperaturas tendendo a suba 22 graus de máxima e manteremos as mínimas nos 2 graus de hoxe. En o Concello de Rivadavia, tamén maña mércores, vai a ser unha xornada que, ainda que principalmente solleira, terá alternancia de nubes e claros. Tamén pola maña haberán neboas. As temperaturas máximas van a subir liseiramente ata os 24 graus e as mínimas baixarán ata os 3 graus de temperatura. A lo menos hasta esta fin de semana tenemos bo tempo, cando se prevé que volvan as choivas, así que aproveitemos para facer actividades o aire libre mentres podamos. Agora lles deixamos con María Muleiro, co seu programa de entrevistas a Cotío, e como invitado, o Concelleiro de Emprego e Turismo, Manuel Dacal queden tamén informados de todo o que acontece na nosa contorna a través da nosa página web www.badalnovas.com ou tamén dende a nosa página de Facebook. Que pasen unha moi boa noite e ata mañá.